las necesidades das familias con nenos e nenas, un lugar onde os máis cativos poidan gozar das nosas augas termais, como antes decía, dun xeito controlado, lúdico, pero seguro. Un modo de achegar o termalismo ourensán os máis cativos con total garantías para as súas familias, que é o que perseguimos. E a creación tamén das ecopatrullas, que se encargarán da conservación da contorna dun xeito continuo e permanente, atendendo, por suposto, as nosas veciñas e veciños, pero tamén a cantidade cada vez maior de turistas que ata aquí se desplazan. Reivindicamos dunha vez por todas as marxes do Miño como a gran área de esparecemento de Ourense, con dotacións que comenzarán a ser realidade, desde logo, de forma inmediata. E para ello tamén queremos reivindicar a inmediata licitación da circunvalación norte para poder precisamente dotar a Ourense do que son os recursos propios para establecemento de todo o que é a área termal. Pero será necesario, preciso, contar coa forza, ca forza de todos, suficiente, que impida, desde logo, que a oposición siga a decirnos non a proxectos que supoñen, desde logo, vital.